unha inscripción moi alta, hai 51 inscritos e 50 algún que non puido salir, pero xente con ganas de carreiras. Sí, levantamos aquí o firme na reta de meta, levantouse, estaba xa un pouco baixo, na subida hacia a Torre de Alumán igual. Para este ano 2012 pensamos que vamos ter unhas inscripcións numerosas, igual ou incluso mellorando do ano pasado. Posiblemente os 4x4 corran no campeonato gallego tamén. Hai moitos chavales novos, de feito na Peña hai uns cuantos que se apuntaron que empezan este ano. De feito están entrenando aquí hoxe moitos, eso fai que se vayan retirando aos vellos e empezando, renovándose. Eu son Borja García Hermida, categoría Carcross. Manuel Osorio, menos de 1006. Michael Lloriño, Carcross. Gabriel Serrano Varela, de menos de 1600. Alberto Lorenzo Montes, categoría Carcross. Óscar Añón, categoría Carcross. Pablo García Varela, corre un Carcross. Mañán ben, estaba así o terreno resbaladizo, ahora á tarde está máis seco, vamos a ver se podemos ir un pouco máis rápido. Estaba a pista bastante blanda, pero bueno, estamos probando os coches, estaba moi mollada e os coches non se agarraban nada, houve moitos incidentes. Bueno, están salindo bastante ben, inda que a pista resbala moito pola gravilla esta negra que lle botaron. Está a pista moi resbaladiza, estamos probando a ver como vai mellor. Bien, bastante bien. El coche va bien, probando cosas y bueno, el circuito un poquito roto, pero bien. E ben, o único que salían de poucos en poucos coches había que esperar un pouco, pero é bonito para velo. Pois moi ben, rodando moi tranquilo, disfrutando moito, a pista estaba un pouco delicada a primeira hora e agora pouco a pouco pois ir collendo ritmo e nada, probando que estás as cousas para ir con calma. Eu espero estar aí cos primeiros a ver o que sale, pero esperemos a ver, estar aí. Bueno, a ver o que se fai, vamos correr a primeira carreira, é a primeira vez que participamos nesto, pero bueno, aí vamos, tratar de acabar posiblemente todas as carreiras e poder facer algo aí arriba, a ver se pode. Mais ou menos vamos como ano pasado. Pois para 2012, primeiro pasalo ben, como sempre, e bueno, se pode ganar algunha carreira, mellor, non? Pois da máquina ninguna, está como ano pasado, reparámoslo de cando rompiu Santa Comba e nada máis. Esperámonos que non rompa moito, ter o mínimo gasto posible e intentar facer todas as carreiras, que vai ser moi difícil. El coche es el mismo, con mejoras de fabricante del año 2012 y probando una barra estabilizadora y unos problemas de temperatura y todo, de momento, a día de hoy, bien. Espero a poder andar ahí peleando entre los 10 primeros, hacer el campeonato gallego e alguna de nacional. No noso coche, aparte do bus que xa está desvendo, pois tracciona moito mellor, cambiou algún trapecio, cambiaron un pouco as suspensións, a verdade é que é moito máis fácil de conducir, algún podio no gallego, e con eso xa son felices, o resto pasalo ben, que é o principal sempre. É a primeira temporada, sí. Aprender moito, sobre todo, disfrutar, non levar un golpe, sobre todo.